Eduardo Pondal Avente, xunto con Rosalía de Castro e Manuel Curros Enríquez, forma o trío fundamental do resurdimento literario que se produciu na Galicia do século XIX e que sentou as bases da recuperación literaria contemporánea da lingua e da cultura galegas. Eduardo Pondal naceu en Ponteceso o día 6 de febreiro de 1835. O último de 7 irmáns no seo dunha familia acomodada, feito que lle permitiu adquirir unha sólida formación académica e, posteriormente, dedicarse á creación literaria en exclusiva. De rapaz fixo os seus primeiros estudos na Reitoral de Vilela de Nemiña, baixo o maxisterio do párroco de Touriñán, Cristóbal de Lago. Este período de formación inicial será lembrado en diversos poemas, en particular no dedicado ao Dolmen de Dombate, un dos monumentos que o poeta consideraba célticos e que constituiría, xunto con outros moitos dolmens e castros, a proba obxectiva do carácter céltico da nación galega. En 1848 marchou para Santiago de Compostela, onde continúa os seus estudos. En 1854, obtido o grao de bacharel, matricúlase na Facultade de Medicina, onde finaliza os estudos en 1860, aínda que prácticamente nunca exerceu como médico. Nestes anos estudiantís na capital galega, Pondal participa nas actividades político-culturais da xeración herdeira do levantamento frustrado de 1846 dos mártires de Carral, con Aguirre, Rosalía e outras importantes figuras do resurdimento galego do século XIX. Durante este período compostelán consolida a súa formación humanística e literaria, do que mostra o seu dominio das linguas clásicas, latín e grego, e modernas, portugués, italiano, francés e inglés, así como o coñecemento das respectivas literaturas. O 2 de marzo de 1856 organiza e participa no Banquete de Conxo, evento político-cultural de convivencia entre estudantes e obreiros, onde Pondal pronunciou un apaixoado brinde poético, xunto con Aurelio Aguirre e Luis Rodríguez Seoane. Este acto tivo unha gran trascendencia na Galicia da época e tamén para o poeta, que estivo ameazado de desterro pola súa participación. A partir deste ano de 1856, a figura de Eduardo Pondal adquire relevo público e inicia a publicación de poemas en diversos medios xornalísticos e literarios. Xa en 1857 publica os seus primeiros versos en galego, un fragmento do poema épico Os Seoas, longa composición na que traballou ao longo de toda a súa vida. En 1858 aparece a primeira versión do poema A campana de Anllóns, tal vez a composición máis coñecida do poeta. Traballou como médico na Armada en Ferrol nos anos 1861 e 1862 e posteriormente, en 1863, aproba as oposicións e convértese en médico da fábrica de armas de Trubia, Asturias, onde permanece só pouco máis dun mes, pois non resiste a vida militar tan allea ao seu espírito poético e abandona o seu destino e a súa profesión para se dedicar enteiramente á creación dunha obra dedicada á defensa da nación galega, da súa lingua e da súa cultura. Sen dúbida, o peso da influencia de Rosalía de Castro vai facendo que Pondal incremente as súas publicacións en galego, e a partir da aparición da súa grande obra Queixumes dos Pinos en 1886, convértese nun escritor monolingüe en galego, ao tempo que, tras a morte de Rosalía e a ausencia de Curros, en Madrid primeiro e na Habana despois, convértese no poeta de referencia na Galicia decimonónica. De acordo con esta condición, e a pesar de que tras o período compostelán o poeta vive fundamentalmente instalado en Ponteceso con saídas esporádicas a Santiago e a Coruña, participa en numerosas actividades de carácter democrático e ou nacionalista. En 1890, cando Pascual Veiga lle encarga o texto do himno para o concurso internacional convocado para tal efecto. As 4 primeiras estrofas do poema Os Pinos converteránse no himno galego, especialmente a partir da súa consideración como tal por parte do colectivo galego emigrante en Cuba, e sen dúbida tamén pola súa aceptación por parte das Irmandades da Fala a partir de 1916. Nas últimas décadas do século XIX e nos primeiros anos do século XX, Pondal frecuenta a Coruña e participa na Cova Céltica, círculo nacionalista onde Murguía exercía como patriarca e Pondal como bardo. Mortos todos os seus irmáns, en 1908 instalouse definitivamente na Coruña, cidade onde se consolidou como bardo do pobo galego, nun período final marcado polas crises de saúde física e mental, que se aguditou no derradeiro período e lle impediu ver publicado o poema épico Os Seoas, que constituíu unha obsesión literaria ao longo de toda a vida do poeta. Eduardo Pondal morreu o 8 de marzo de 1917 na pensión La Luguesa, na rúa Juana de Vega, só e cego, atendido polos amigos galeguistas e despois de ceder todos os seus manuscritos á Real Academia Galega, da que era membro dende o momento mesmo da súa creación en 1906. O enterro do poeta constituíu unha verdadeira manifestación popular e cidadá, con representación persoal e a través de coroas fúnebres de todas as institucións galegas e mesmo da emigración. Estas representacións e máis unha multitud de cidadá acompañaron o féretro ata o cemiterio de San Amaro, onde as Irmandades cantaron o himno como manifestación pública de afirmación no momento derradeiro de Eduardo Pondal, que tras a morte de Rosalía de Castro exerceu como poeta nacional.
No olvides suscribirte y darle a like si te ha gustado. Y también puedes seguirnos en nuestras redes sociales, Facebook, Twitter e Instagram. Hasta el próximo vídeo.